Vale, vamos ver ahora como se resolvería o 5C deste documento de prácticas que estamos seguindo. Hai un XML que fala dos reinados como en España, que é o esquema. Danos unhas condicións como sempre, dos reinados guardaremos información do rei, raíña, dos consortes, únicamente se guarda información. Bueno, vamos lendo as instruccións e vamos directamente xa as cousas importantes do exercicio. Fálanos que hai que crear un grupo de atributos, isto vamos vendo en clase como se crea un grupo de atributos, como se utilizan, hai que crear as claves que se consideran oportunas, é dicir, cando nos fala de claves é analogía con base de datos, pois a clave primaria, as claves foráneas, e aquí temos o exemplo do XML, dun XML para validar. Ainda que parece largo, pois tampouco non é demasiado complicado o exercicio. A estrutura do ficheiro XML que tedes aí, máis ou menos algo deste estilo. Temos elementos reinados, enlazado, temos un reinado, despois son as persoas. Entonces o reinado, pois hai uns atributos que nos di desde onde hasta onde vai ese reinado, para cada reinado pois hai unha serie de información, quen foi o rei, xa vemos aquí que o rei ten un código, temos aquí o rei ten outro código, e pois habrá persoas, nombres de Isabel, supónse que aquí temos os reis, os pais, a nai, aquí temos outras persoas con código. Bueno, temos a estrutura de, por unha parte, dos reinados que houve, por outra parte, pois as persoas que forman parte do reinado, rei, reinas, consortes, etc. Mais ou menos, unha vez entendida a estrutura, vedes como está, pois temos un nombre, un apodo, a persoa, cada persoa vai ter un código. Supónse que esta persoa mellor foi rei nun período destes, pois, por exemplo, aquí o HF12 resulta que neste reinado, pois o rei foi este tío de aquí, foi quen sea ese tío, que é Fernando VII, apodos varios, bueno, a estrutura que nos están mandando que temos que facer. Paso directamente xa como sería, unha vez que entendemos máis ou menos o XML, paso a explicar como serían un XSD que nos intentaría validar isto. Evidentemente, vamos a empezar por elementos reinados, acordámonos que nos fala que hai que facer aí grupos de atributos, etc. Entón, vamos a analizar todo eso. Empezamos se temos que definir un grupo de atributos, acordámonos que vimos o que xa falamos máis veces, o grupo de atributos debíamoslo definir ao principio de todo. Realmente o meu XML empezaría aquí, onde empezo a definir elementos, os reinados, que realmente é o XML no que me baso, empezo aí, pero bueno, eu xa definí un grupo de atributos antes, neste caso defino un atributo de grupos que lle chamo datas, eso vai estar formado por un elemento dende, que vai ser un elemento tipo data, que é obligatorio, ata, que vai ser un tipo data que é requerido. Todo este atributo datas facémolo como atributo porque se supón que o vamos a utilizar en máis sitios. Se vamos outra vez ao ficheiro, vedes que aquí hai dende ata, e seguramente en máis sitios temos esa información. Realmente eu quero facer un grupo de atributos con estos atributos. Entonces definimos o grupo de atributos porque me mandan así, dende, data, isto xa é o meu grupo de atributos. E agora xa empezaremos ca distribución do que é realmente o propio XSD. Nos empezamos nun elemento reinados, porque estamos nun elemento reinados, vai a ser un elemento complexo formado por elementos reinado, por elementos persoa, que pode haber varios, etc. O elemento reinados vai ser un tipo complexo, evidentemente, que vai ser unha secuencia, como sempre, de elementos reinado e de elementos persoa. É dicir, reinado, persoa, fixamos aquí referencia a reinado, referando persoa, máximas ocurrencias, un segundo, perdón, que me interromperon aquí en clase. Entonces, temos un elemento reinados que está formado por un elemento complexo, que é unha secuencia a súa vez de elementos reinado, elementos persoa, e seguimos hacia baixo. Evidentemente, cando temos temos que falar das claves primarias, as claves foráneas que vamos a montar, evidentemente, se miramos no exemplo, cando falamos dunha persoa, o código da persoa non se nos vai a poder repetir. Entonces, é evidente que isto vai ser unha clave primaria que teremos que identificar. O código da persoa non podemos ter dúas persoas como esta sería a nivel basatos, a nosa tabla persoa, o noso elemento código, a nosa clave primaria. Entón, como facemos o elemento, vamos xa por orden, como facemos o noso elemento clave primaria? Pois XS, que é indicar que é a clave primaria, chamámoslle rei. Donde vai estar esa clave primaria? No elemento persoa, xa o vimos antes, no elemento persoa vamos a establecer unha clave primaria. Cal vai ser o campo no que vai estar? É un atributo, como é atributo @código. Entón, isto sería a nosa clave primaria onde nos identificamos os reixes que hai.
Cando facemos un reinado, calquera destos, o reinado terá, dentro do reinado haberá un código do rei ou da reina que estuvo reinando durante ese período. Evidentemente, se isto fora basado, fora a nosa tabla de reinado, esta sería a nosa clave foránea. Este código, é dicir, non pode haber un reinado unha persoa que non tiñamos dada de alta como primaria aquí. Entonces, evidentemente, este código vai ser unha clave foránea que nos apunta a persoa. Vemos no código, eu vou a crear unha clave foránea, chamolle rei reinado, que ten que estar relacionado con a primaria, que acabamos de crear aquí arriba, nesta clave primaria de aquí. Acabamos unha clave primaria que lle chamei rei, que está en persoa. Repito, en persoa, no elemento persoa, estes códigos, eu chamei a a clave primaria rei. Entón, o que estamos facendo agora é definir unha clave foránea que lle chamei rei reinado, que ten que estar relacionada con este rei. Donde vai a estar? Bueno, vai a estar no reinado. Como vimos antes, dentro de reinado vai haber unha clave foránea que será esta que apunta a que acabo de indicar aquí abaixo. Bueno, pois entonces aquí temos unha clave foránea reinado que está apuntando a rei, que está no elemento reinado, e fixámonos algo distinto ao que estamos vendo hasta ahora. Falei en algún momento que nós para indicar esta ruta teníamos que utilizar expresións XPath. XPath é unha linguaxe de consulta de ficheiros XML. Nos exemplos que fixemos hasta ahora poñamos directamente o elemento. Que pasa? Nós ahora mismo fixarvos que estou dicindo que a clave foránea se vai aplicar en reinado. Se vamos á estrutura de reinado, realmente, agora eu para chegar ao a miña clave foránea teria que ser este valor de aquí. E é como se fora unha ruta, un directorio de Linux, ou como querades pensar. Estou dentro do directorio reinado, teño que entrar no elemento rei e despois ler o atributo código. Non é como nos casos anteriores que ao mellor xa era directamente o rei quen era a miña clave foránea, se apuñamos en XS fiel, o nombre é Xrei. Aquí teño que entrar máis, profundizar máis. En XPath, eso faise desta forma. Dice onde está o atributo. Onde está? E unha vez que estou situado no reinado, é dicir, unha vez que estou situado neste reinado, que tens que facer? Tens que entrar no elemento rei e quedarte co atributo código. Isto daqui é unha clave foránea que apunta a esta clave primaria daqui. Resumo, isto daqui indica que este código que pertenece que é un atributo que está no elemento rei, que a su vez está dentro do reinado, este código ten que ser un valor dos que teño aquí indicados. Vale, unha vez que temos vistas esas dúas claves foráneas, podemos seguir para diante. Que pasa? Que tamén pode haber unha clave primaria que se chame raíña. Donde vai estar esa clave primaria? Fixádevos o curioso desto, que tanto esta clave de raíña como a clave de rei, realmente para nós é a mesma, vedes que é a mesma definición, E por que se fai outra clave primaria sobre o mesmo elemento? Porque realmente fixádevos que é ir ao elemento persoa e crearse co atributo código. A da arriba de rei tamén era ir a persoa e crearse co atributo código. Isto é como se fora un alias, é como se fora facer dúas veces a mesma clave. Por qué? Porque, para que quede máis claro, que vai haber agora outra clave foránea que apunte a ela. É dicir, eu teño unha clave primaria en persoa, que é o código, teño a mesma clave primaria en persoa, que tamén é o código, a mesma, é dicir, estou sempre facendo referencia a esta clave primaria de aquí, O que pasa que agora, para facelo máis, para poder facelo mellor, eu necesito nos reinados identificar as raíñas, porque non sei en cada unha destas, pero en algún reinado destos hai que mirar, en algún reinado destos hai unha raíña. E non podo, podería, pero para que quede máis fácil, para que quede máis claro, vou a definir unha clave foránea sobre raíña, unha clave foránea que vai apuntar á mesma clave primaria de antes, só que chamolle raíña. É dicir, vou a facer agora unha keyref, que é unha clave foránea, a que lle chamo raíña do reinado, que referencia a esta raíña daqui. Podríalo haber feito igual que fixe aquí referenciando a rei? Sí, podría haber sido referenciado a rei. Daría exactamente o mesmo resultado. Pero bueno, este para que se vexa que se poden utilizar, que se poden definir varias claves primarias sobre o mesmo elemento, aínda que representen o mesmo. E o que é importante aquí, defino unha clave foránea
que lle chamo raíña reinado, que referencia a miña clave primaria que acabo de crear, que vai a estar no elemento reinado igual que antes, efectivamente, aquí vai a estar no elemento reinado, pero a clave foránea será entrar o elemento raíña e quedarse co arroba código, igual que vixemos antes. Pois collerei e direi o path é entrar en raíña e quedarse co arroba código. Este rollo que temos aquí, resumo, é crear dúas claves primarias donde esta, a de rei e a de raíña son a mesma, crear unha clave foránea no reinado para que apunte ao rei e crear unha clave foránea no reinado para que apunte á raíña. A maiores, no enunciado creo que decían que non se podía, que tiña que haber unha clave única ou que non se podían repetir os nomes das persoas. Fixadevos que aparece aquí a maiores do anterior, o anterior xa estaba listo, a maiores aparece unha clave única. Única é que non se pode repetir, pero que tamén permite que sea un valor nulo. E onde vai a estar? No elemento persoa. En que campo? No nome. É dicir, se vou a persoa a maiores de ter unha, lembro, unha clave primaria rei sobre este punto, unha clave primaria raíña sobre este valor, tamén teño unha clave única sobre o nome que me impide, é dicir, que me vai a impedir que haxa dous nomes iguais, que é única. Bueno, unha vez que temos máis ou menos diseñadas cales son as claves primarias e as claves únicas, bueno, que acabades de ver agora, unha vez que vimos isto todo, como se montan as claves primarias e as claves únicas, o que nos queda agora xa ir definir xa con máis calma os tipos de datos. Entonces, isto xa non ten moita complicación, xa como sempre temos un reinado que vai ser un tipo complexo. O reinado é, vamos a identificar cada un destes elementos reinado. Por que vai estar formado? Pois é un elemento complexo, que é unha secuencia. Aquí teño choice. Choice é que vou a escoller. Vai haber un elemento raíña, se hai un elemento raíña será tipo rei, ou un elemento rei, é dicir, un reinado ou ten un rei ou ten unha raíña. Vale? Nós escollemos un destos. E a maiores, este choice, insisto, ainda que non se vexa ben aquí, parece que non está ben alineado, significa que en cada reinado, primeiro escollo un destos, é dicir, ou hai unha raíña ou hai un rei. A maiores, hai un consorte que pode non existir e que pode ter moitos consortes. É dicir, cada reinado estará formado por unha raíña ou por un rei e despois pode estar ou non estar o consorte. Cada reinado está formado por unha raíña, e neste caso hai consorte. O reinado de abaixo como ten? O reinado está formado por un rei con consorte. Habrá algún por aquí arriba, mellor un rei ten un reinado, pero non ten consorte. Este, por exemplo, non ten consorte. Entonces, o que estamos dicindo con eso, repito, é o elemento reinado vai ser unha secuencia de que dá algo desto, isto que ou ben unha raíña ou ben un rei, un deles, porque é un choice, e despois pode vir o elemento consorte. Pode vir porque teño mínimas ocorrencias cero, significa que pode vir. E pode vir ter moitos consortes. Unha vez que acabe de definir o que é a secuencia do elemento reinado, quédanos o grupo de atributos. E aquí é onde lle digo que o reinado ten este grupo de atributos que xa definimos antes. Despois queda o elemento consorte. A mesma lógica, o consorte vai ser un tipo complexo, formado por simple content, sobre os string e que ten un atributo de datas. Xa non me paro con ese porque, como sempre, tipo consorte xa está, vamos minimizando algo. Tipo rei, bueno, pois o tipo rei é un elemento, ten un atributo, chamase código, tipo string, que é obligatorio. O elemento persoa, bueno, pois habrá que definir o elemento persoa. Se é outra vez un elemento complexo, porque vai ser unha secuencia do nome, do apodo, do pai, da nai, da casa. Aquí non hai nada raro, vale? Isto é string, pode non estar, e pode ter varios. Como nome me din algún tipo de restricción que teño que facer co nome, defino o tipo de código persona, que é o mismo que para o nome da nai, pode non estar, e a casa, tipo da casa. O mismo atributos, e abaixo temos a última definición, tipo de casa. Por que tipo de casa? Porque me din que ten que ser unha restricción, por eso base, o sea, unha restricción base string, donde permite os valores Borbón, Saboya, Bonaparte, e temos outro elemento tipo código persona que me decían que o código de persona ten que ter unha nomenclatura correcta, ten que ser un string. Despois isto significaba unha letra mayúsculas entre A e Z que ten que aparecer dúas veces, é dicir, dúas letras mayúsculas, despois 2 díxitos entre 0 e 9. E con isto estaría máis ou menos montado o exercicio que nos preguntan no apartado 5C.